O proxecto de ampliación de Xarás, unha bella aspiración do goberno municipal e tamén do empresariado da zona, sufre un novo retraso. A Xunta de Galicia vén de remitirlle ao Concello un escrito no que solicita a introdución dunha serie de cambios no documento base antes da súa aprobación, que afecta ás áreas de patrimonio, infraestruturas e medio ambiente. É un atranco solucionable, pero que evidentemente vai a facer que se perda un mes e medio ou 2 meses sobre o que podía ser o tempo óptimo de esta tramitación. Temos unha serie de cuestións que hai que correxir, por unha parte o que é en medio ambiente, a solución que se lle dá a un regato ali existente, a solución que se lle dá a un corredor ecolóxico, cual vai a significar seguramente que teñamos que variar parte do que se pretendía, e por outra parte tamén hai o informe de patrimonio cultural pola existencia dunha mámoa que exixe unha maior zona de afectación, en concreto uns 10 metros, e por último temos que modificar o que é unha parte onde primitivamente se pretendía o polígono, é dicir, a continuación do polígono de Xarás, carretera hacia Noia, no cual tamén ou temos que variar o que é a zona que se pretendía descatalogar, ou ben teríamos que facer unha afectación por ser rústico de carreteras, non? E por último, unha salida que se pretendía hacia a carretera que une a Pobra co hospital. Ese enlace pois non ben conveniente por reglamento, ben peligroso, a parte de que consideran que técnicamente as pendientes non serían as óptimas para camións de gran tonelaxe, e o que temos que facer é precisamente buscar alternativas, que é unha rotonda no lugar de Moldes. Os servizos técnicos municipais xa están a traballar na incorporación destes cambios apuntados pola Administración Autonómica. A intención do Executivo local non era outra que tratar de levar o proxecto para a súa aprobación ao pleno ordinario deste mes de novembro e avanzar así xa cara ao inicio das obras de urbanización do parque empresarial. Pero finalmente o proxecto deberá agardar ata a conclusión dos informes.